Rianxo volve a calma pouco a pouco. Medio rural deu por controlado esta mañá o gran incendio forestal despois de horas moi duras. Polo de agora, o goberno galego mantén en 850 hectáreas a superficie afectada, unha cifra que está pendente de ser actualizada. Que tal, saúdos? Hoxe fomos de novo á zona para ver o alcance dos danos e falar tamén cos veciños afectados. En menos dun minuto, imos coa última hora. Antes titulares. A camba desta praza de Fefiñán será definitivamente peonil. Despois de varios peches ao tráfico por tempadas, o Concello tomou a decisión e non volverá a reabrila. Novos plans do Concello de Meis pro seu polígono industrial. O Concello pretende lanzar un proxecto respectuoso co medio ambiente e capaz de atraer a empresas 4.0. O Centro de Saúde de Cambados pechará en Semana Santa. Esta mañá arrancou unha recollida de sinaturas para intentar evitalo. O ascensor do paso soterrado da Escarria en Vila García volve a estar operativo. O Concello cumpre os prazos adiantados a semana pasada tras as protestas dos veciños. Traballa a inclusión social a través da actividade física. Con este obxectivo, o Instituto de Carril organiza a iniciativa Marzos en Fronteiras en Vila García. Arrancamos en Rianxo, que pouco a pouco vai volvendo a calma. O Concello foi recuperando a tranquilidade esta mañá despois da xornada infernal de incendios vivida onte. A Consellería do Medio Rural daba por controlado o lume despois de que se queimasen máis de 850 hectáreas de monte, unha estimación que aínda é provisional. Rianxo despertou hoxe máis tranquila despois da xornada dramática vivida no día de onte. O lume deuse por controlado. Por fortuna non houbo que lamentar vítimas, aínda que os danos foron cuantiosos con 850 hectáreas de monte ardidas. Dende o alto de Palleiro na parroquia de Leiro divisábase na lonxanía ampla superficie de monte arborado calcinada polo lume. Era tan só unha parte. As condicións climatolóxicas melloraron durante a noite. O vento foi a menos e o dispositivo de extinción logrou sufocar as lapas que aínda permanecían acesas. A tranquilidade volvía de novo a Rianxo, despois dunha xornada infernal. Sí, daba moito medo e hoxe compartimos de alguma maneira unha atmósfera respirable e unha visión tamén distinta do entorno, evidentemente amigable, no que onte era lume, devastación, susto, pena por ver os montes nosos así queimados e, sobre todo, moitísima tensión ao ver que se achega a vivenda e que non hai ás veces mans para conseguir repasar iso. O alcalde agradecía tamén o esforzo e o traballo dos equipos de extinción que participaron no amplo dispositivo desplegado na zona, pero tamén o innegable comportamento dos veciños, que coas súas propias mans foron quen de facerlle fronte ao lume e evitar que deste xeito chegara ás vivendas, co perigo que isto conlevaría. Quero agradecer aos medios empregados, a Xunta de Galiza e o despliegue que houbo, e moitos veciños tamén particulares que sobre todo foron pacientes, que tomaron tamén as ferramentas na man para intentar botar unha man e entón esa comprensión que tuveron co dispositivo. A verdade é que estaba desplegado e había elementos humanos en toda a zona, pero houve veciños que tamén se animaron a botar unha man, non? Muiños aludía tamén á necesidade de mudar a actual política forestal, ao ver que non se están a conseguir os éxitos agardados. Ese é un traballo que non é dun ano nin de dous, sino que vai costar adaptarnos e ir traballando un pouco nesa dirección de cambiar o monte para que teña outro tipo de funcionalidade e outro tipo seguramente de especies e outro tipo de regulamento, e vai ser costoso. A Consellería do Medio Rural daba por controlado o incendio ao redor das 12 desta mañá. Esa hora xa non había ningún foco activo. Aínda así, os medios de extinción continuaban de retén sobre o terreo para evitar que puidesen reavivarse as lapas. Despois de máis de 36 horas dende o inicio do lume, o incendio dábase por controlado ao redor das 12 desta mañá. Aínda así, durante toda a xornada de hoxe, os equipos de extinción continuaron controlando as zonas queimadas para evitar que o lume reavivase. Sí, temos moitas illas interiores con lume que van a arder solas. O que é o principal, que é cerca de núcleos, non. Temos xente en zona de, por exemplo, Isorna, Miquizor, e está máis ou menos controlado para que non haxa problema para casa nin para tipo de bens materiais. Son os núcleos eses que temos máis onte en perigo, en Miquiz, Or, as Somozas, aquí Rianxiño, pero a ningún deles hoxe día reviste problemas.
Segundo as primeiras estimacións, o número de hectáreas queimadas ascende a unhas 850. As últimas se falan de 850, máis ou menos. Temos que pasar o GPS a todo, dar unha croquizada xeral e a ver o que nos dá, pero podría andar a 850, 900. E unha vez controlado, as forzas da orde, tanto Garda Civil como Policía Autonómica, como tamén técnicos da Consellería de Medio Rural, tratan de esclarecer as posibles causas do lume. Nesta ocasión, aínda sen confirmar, todo apunta a súa orixe a unha chispa provocada na liña de tendido eléctrico. Eso sí, está grabado por un axente noso, a evidencia é, despois que sexa ou non, hai que velo, porque pode ser que un árbol quede encima, hai que ver un pouco de investigación as causas que dá. Saber o que lle pasou a ese cable. Pero bueno, eso sí que pasaba, que estaba bien habendo chispas. Que sí que sale unha chispa, sí. Sí, había varias, había focos secundarios. Que provocou esa chispa é o que hai que saber, non? Claro. Bueno, esta mañá un equipo de Canal Rías Baixas achegouse á zona para ver o alcance dos danos e falar cos veciños afectados. A súa cara era hoxe de maior tranquilidade despois dos momentos de tensión vividos onte coas lapas a piques de chegar ás súas casas. É o caso de Marina, na zona da Pousadeira, en Rianxiño. A súa casa foi onte un ir e vir de xente, familiares, amigos e veciños anónimos, pero tamén numerosos medios. Todos eles acudiron na súa axuda para evitar que as lapas devorasen a súa vivenda. A piques estivo, quedándose a apenas centímetros. As mangueiras evitárono, e a todos eles dalle agora as grazas. Que aparece xente que nunca trataste con ela ou que nunca vistes, e aparece xente que che está botando unha man, os de Protección Civil encantadores, os bomberos igual, a Guardia Civil igual, e toda a xente que veu a concelleira do Concello, sínteste protexida. Eu antes non me sentía nada desprotexida, e aparte daqui esa finca é grande e sabía que non iba a pasarme nada. Marchaba e punto, a casa é unha casa, tampouco lle dou máis valor, Pero sobre todo Marina non podía agochar o seu enfado, segundo ela contra aqueles propietarios con terreos sen desbrozar a carón das vivendas e contra os que a administración non actúa. E estou enfadada ca xente que non limpa e ca administración que parece que lle vas dicir que che veñan limpar e te encontras como que estás exixindo algo raro e non é nada raro, o lógico é que che veñan a limpar. O meu enfado realmente é porque non se atenden á limpeza dos montes. Non moi lonxe de alí, na zona da Pedreira, compartimos tamén uns minutos con Emilio, xubilado do sector madeireiro. Nos seus ollos podía verse a emoción e o medo vividos. O lume estivo a piques tamén de chegar á súa casa. Moi rápido, porque estaba o lume lá na quinta puñeta, e que a mesma empeza a arder aquí embaixo, e daqui xa pasou para outra na finca da lá, e aquí houve moita xente, coches, máis de 50 coches por aquí, por unha parte, por outra, a xente, moita axuda, sí. A de onte foi a segunda vez que veu o lume preto. No 2006 a cousa foi aínda peor. Tiveron que desaloxalo xunto á súa muller, a causa do intenso fume. Xa tivemos outra que foi peor, que aínda ardeu por aquí. Daquela ardeu por aquí, daquela unha mala muller, tiveronnos que levar a Santiago, estar lá un día aínda, polo fume, uns 4 ou 5 días da garganta atacado, pero desta vez, bueno, foi mandarme xa rapidamente, e levámoslo ao médico, e eu non, pois métese na casa, e metime na casa, non me pasou nada. Foron únicamente 2 exemplos dos moitos máis que houbo noutras zonas e lugares do concello, como é o caso de Cabanas, Meiquiz, Ors, Somozo ou Burés. Un testemunho da loita e da unión fronte á adversidade. A praza de Fefiñáns, en Cambados, será definitivamente peonil. Despois de varios peches ao tráfico rodado por tempadas, o Concello tomou a decisión e non volverá a reabrila ao paso dos vehículos. Segundo o edil responsable de tráfico, a peonalización demostrou ser un éxito entre os veciños e a mellor medida para protexer o casco histórico e potenciar os negocios da contorna. Esta imaxe non se repetirá na praza de Fefiñáns. Tras varias probas e meses de incógnita, tanto a praza como as rúas da contorna serán peonís. Que protexer, porque este é o centro turístico de Cambados, pois ahora sí que xa podemos decir con todas as consecuencias e con toda a claridade que Fefiñáns non se vai a volver a abrir ao tráfico e que a reordenación do tráfico se consolida finalmente e que, polo tanto, sí que se pode decir xa con claridade que Fefiñáns e o seu entorno, Rúa Real, Rúa Príncipe e Plaza das Rodas, pasan a ser
ser peonís. O edil responsable de tráfico asegura que a decisión de peonalizar a praza tómase despois de varios ensaios. E pouco a pouco pois isto se foi consolidando, estamos vendo que temos moi bo tempo, estamos vendo que as fines de semana os comerciantes están traballando ben, todas as veciñas e veciños ganamos un gran espacio público, un gran parque para facer pois multitud de actividades, multitud de eventos, para dotalo de contido, pero é un espazo que é gratuito, que antes estaba absorbido polos coches e que agora podemos disfrutar todos. A pesar das reticencias iniciais dos hostaleiros e comerciantes da zona, José Ramón Abala asegura que a medida gusta a maioría dos veciños de Cambados. Tamén cree que conta co apoio de todos os partidos políticos. De que hai unanimidade de todos os partidos políticos, porque o único partido que estaba a última hora, que estaba dubidando, que era o Partido Popular, pois cambiou de posición tamén radicalmente coa limpieza de Fefiñás e, polo tanto, nós agora xa non vamos a plantexar abrir a Praza de Fefiñás ao tráfico. Só estará permitido o paso dos vehículos de carga e descarga de mercadorías e persoas e dos residentes, e que, a pesar do rexeitamento inicial do propio José Ramón Abal, agora ve a peonalización como o mellor xeito para conservar o patrimonio e dinamizar os negocios. Entendo que habrá que dinamizala, darlle máis contido, e esa xa é unha segunda fase, pero que está claro que temos que xa agora saber todos cal é a situación da plaza. E a convicción que tras as próximas eleccións municipales tampouco ningún partido se vai a plantexar cambiar este modelo de ordenación de tráfico. Abal Varela tamén anunciou que a vindeira semana comezarán os traballos para retirar os pivotes que separan o carril de circulación e as beirarrúas da Rúa Real. O goberno local cambadés completará a peonalización de Fefiñáns con outras medidas, entre elas reservarase unha praza de aparcadoiro na Avenida de Madrid para uso exclusivo dos hotéis e prohibirase o paso de vehículos de máis de 3 toneladas pola Rúa Sevilla. Tamén se pintará nova sinalización horizontal na entrada da praza pola Avenida de Vilagarcía e habilitarase un parking express na Avenida de Madrid. A outra que vamos a habilitar na Avenida de Madrid, 10 plazas de aparcamento con unha limitación horaria de media hora que lle vamos a chamar Parking Express. É dicir, pero hai que aclararlo ben porque isto non é ni unha hora, non é ni unha zona azul, sino é que unha zona delimitada que vai a estar pintada cunha línea discontinua de color blanco para que todos aqueles clientes, veciños, que acudan á zona de Fefiñáns para comprar, pois para facer calquera xestión, pois teñan aí un número de plazas disponibles pois para que disponibles para aparcar e non teñan que irse a outros lados, non? Esa é unha das medidas. Un proxecto diferenciador, respectuoso co medio ambiente e capaz de atraer a empresas 4.0. Estes son os plans de futuro que o goberno de Meis ten para o seu polígono empresarial. O goberno local decidiu separar o seu terreo do polígono de Barro e comezou a redactar un proxecto para desenvolvelo. Asegura que xa hai empresas potentes interesadas na súa proposta. O polígono de Meis independízase do de Barro para poñer en marcha un camiño propio. O Concello xa encargou a redacción dun proxecto diferenciador que ofreza condicións distintas aos do seu veciño. Que ademais de respetar o que é o medio ambiente, pois tamén van a proporcionar uns postos de traballo que supoño que en un par de anos Meis pode ter ben a posibilidade de emplear máis de 100 persoas. E iso o que vai a traer é a posibilidade de que se instalen outras familias no noso concello. Nesta fase inicial do proxecto, as empresas redactoras distribuíron o espazo tendo en conta a existencia da conca dun río. A superficie de preto de 170.000 metros cadrados dividirase en dúas grandes parcelas de 50.000 e 35.000 metros cadrados, que se poderían parcelar nun futuro, pero que nacen pensadas para atraer proxectos industriais singulares. Hacia a industria tecnoalimentaria vai ser un parque que, aparte da resposta a todas as exixencias deste tipo de factorías 4.0, sería tremendamente sensible co entorno no que se ubica. De alguma maneira, as industrias que se van a implantar aquí van ser vanguardistas, rompedoras e van a aportar un diferencial, creemos, a todo o sector industrial galego. O parque contará tamén cun sistema propio de tratamento da auga, cun equipo de drenaxe urbano sostible e reducir a construción da rede viaria. Tamén reservará unha parcela para equipamentos públicos. Todo este sistema lo hemos integrado en una importante zona verde, en la que a su vez se va a integrar un carril bici que va a permitir desarrollar un circuito perimetral de en torno a unos 2 kilómetros, en el que se integrará también una senda
senda peatonal que viene a sustituir a las tradicionales aceras. Vale, todo esto se verá complementado por una parcela de equipamiento público pensada inicialmente con un uso de guardería. O alcalde asegurou que xa hai varias empresas interesadas e pensa iniciar as reunións a vindeira semana. As compañías que decidan instalarse no Parque Empresarial de Meis asumirían tamén o papel de promotoras. O desenrolo urbanístico, que tería un custo aproximado de 4 millóns de euros, iría paralelo ás conversas e compromisos coas empresas. A intención do Concello é poñelo en marcha canto antes. Outro proxecto que agarda en Meis é o seu parque acuático. Finalmente, os atrasos nos trámites fan casi imposible que a instalación estea rematada este verán. Dende o goberno local acusan a oposición de poñer a trancos. Xa nos había chegado o informe este que estamos esperando da Xunta e parece ser que dixo o funcionario que en un par de días, esperemos que o viernes, o teñamos aquí e poidamos falar xa de algo, non? Prácticamente vai ser xa moi difícil sacarlo adiante este verán, non? O sea, que iso é o daño que están facendo. Há xente que pode estar traballando aí. Eles creen que me van a prexudicar a min. Bueno, eu creo que a xente sabrá xuzgar as persoas que nos preocupaban por facer cousas por mês e que temos un criterio claro a hora de decidir as empresas que queremos e os que están solamente para incordiar. Bueno. Segundo o proxecto que se expuxo ao público, o parque ocuparía unha superficie de 70.000 metros cadrados na zona de Penente. Instalaríanse en terreos da comunidade de Montes de San Vicente de Nogueira, que antigamente ocupaba unha canteira. O investimento sitúase nos 9 millóns de euros e, segundo os cálculos do Executivo local, poderían crearse ata 80 postos de traballo. O parque acuático xa ten luz verde do Concello para o seu proxecto de urbanización. Agora está pendente da licenza, que non se pode tramitar ata que reciba o ditame da Xunta sobre se precisa ou non dun informe de impacto ambiental. Máis cousas, a Corporación Noiés aprobaba onte pola noite en pleno 2 créditos extraordinarios. O primeiro deles de 104.000 euros para o pago de facturas pendentes do exercicio pasado. O punto se iba adiante cos votos a favor do PP e do Noia e tamén as abstencións de PSDG, Marea Cidadá e BNG. A oposición xustificou a súa abstención en que esas actuacións tiñan que estar incluídas no orzamento municipal e que non tiñan a consideración de imprevistas ou urxentes. Outro dos créditos aprobados por un importe de algo máis de 500.000 euros será destinado ao pago dun total de 21 actuacións nas distintas parroquias do municipio en materia de saneamento, abastecemento, acondicionamento de rúas e estradas e mellora de parques infantís. A proposta se va adiante cos votos a favor do PP e Noia, a abstención do BNG e os votos en contra do PSDG e a Marea. O Centro de Saúde de Cambados pechará en Semana Santa. O Grupo Municipal de Somos quere frear esta medida e por iso esta mañá comezaron a recoller sinaturas dos veciños para intentar evitalo. Nós non podemos quedarnos quietos ante isto e vamos a seguir movilizándonos. Agora estamos recollendo firmas, primeiro para que non se pechen as consultas de tarde, porque volven a pechalas outra vez en Semana Santa, como xa pecharon no Nadal e como pechan no Brán. Estamos falando de prácticamente case que 4 meses no Brán, un mes enteiro no Nadal e agora unha semana máis. Polo visto, pois a súa intención é seguir nesa liña, nós non o podemos consentir, e bueno, e o que estamos facendo é basicamente concienciando a cidadanía para que reivindique o seu dereito. A intención é recoller sinaturas todos os mércores pola mañá, aínda que non desbotan montar a mesa tamén os sábados. Con esta nova campaña, os edís cambadeses reclaman tamén aos Sergas a mellora dos servizos que están a ofrecer. Denuncian que a xubilación dun dos pediatras máis veteranos deixará o centro de saúde con só 2 especialistas. Ademais, aseguran que non se están a cubrir as baixas en atención primaria, situación que provoca un incremento das listaxes de agarda e o deterioro do servizo sanitario que reciben os doentes. Os dous acusados por unha presunta violación en Vila García aseguran que as relacións foron consentidas. Os homes sentaron onte na bancada da Audiencia Provincial de Pontevedra para responder por esta presunta agresión sexual que se remonta a maio do 2013. Segundo o relator da acusación particular e o Ministerio Fiscal, os feitos producíronse despois dun botellón na casa dun deles. Na madrugada, a víctima espertou ao sentir a un dos acusados que coñecía dende os 3 anos en riba dela. Segundo a súa testemuña, espiuna e violouna.
Mentres, outro dos procesados agarraba por un brazo e intentaba forzala para que lle fixera unha felación. Esta versión foi ratificada pola presunta vítima e é moi diferente a dada polos dous homes. Aseguran que as relacións foron consentidas cun deles, mentres o outro estaba na cama do lado recriminándolles a súa actitude. A Fiscalía solicita unha pena de 14 anos de cadea para o principal acusado. O outro enfrontase a unha condena de 9 anos como cooperador necesario. O xuicio retomarase o vindeiro 3 de abril coas novas probas testificais. Máis cousas, o ascensor do paso soterrado da Escardia en Vilagarcía volve estar operativo. O Concello cumpre os prazos adiantados a semana pasada tras as protestas dos veciños da Escardia, Guillán e a Torre. Segundo o goberno local, o problema residía en que o equipamento construído por Adif atopábase a intemperie e sen ningún tipo de protección. A auga da chuvia filtraba e os componentes electrónicos avariábanse. Para arranxar estes problemas, Rabella levou a cabo nas últimas semanas os traballos de impermeabilización do equipamento sinalados polo organismo de control autorizado. As obras foron executadas pola empresa responsable do elevador. O mantemento deste equipo suponlle ao Concello un gasto anual de 10.000 euros. E Cambados despediu hoxe unha nova edición do seu obradoiro Emprende Xove. Os alumnos, 16 en concreto, recolleron esta mañá os diplomas que acreditan a súa formación en dinamización de tempo libre e de actualización digital. Os participantes, todos eles menores de 30 anos, formáronse durante 6 meses nestes módulos buscando facelos máis competitivos no mercado laboral. O Concello tamén se beneficiou do seu proceso de aprendizaxe, xa que neste tempo colaboraron para mellorar os servizos do municipio. Traballa a inclusión social a través da actividade física. Con este obxectivo, o Instituto de Carril organizou a iniciativa Marzos en Fronteiras. O proxecto lévano a cabo os alumnos do segundo curso de Tafaz. Despois de todo un ano de formación e organización, os alumnos do segundo curso de Tafaz de Carril levaron a cabo a iniciativa Marzos en Fronteiras. No evento practicaron diferentes actividades con persoas con discapacidade co obxectivo de fomentar a inclusión social a través do exercicio físico. É unha actividade que se fai ao longo de todo o ano. É unha actividade que chamamos de por proxectos, nos que preparamos este evento, pero a base de coñecementos de dos distintos persoas con discapacidade. Entón, o que facemos é ir aos colexios, coñecer a xente que vai vir, despois veñen a noso colexio, tamén impartimos algunhas clases. Entón, ao final, o evento final este, o de Marzos en Fronteiras, que facemos con 5 colexios de Vilagarcía, de persoas con discapacidade. Os centros convidados foron Bata, con eles Amencer, o Centro de Educación Especial e o Centro Sayar. Tamén participaron os alumnos do primeiro curso titorizados polos de segundo. O evento naceu hai 5 anos para converter en realidade un traballo académico. O proxecto foi medrando incorporando materias novas, converténdose xa nunha proposta multidisciplinar. Llevamos ya 2 años ampliándolo y siendo multidisciplinar, lo que quiere decir que hemos metido a gente de música, gente del bachillerato de artes, gente de la biblioteca, de tal forma que va creciendo y vamos involucrando muchísimo más a lo que es la comunidad educativa del centro. Siempre tenemos lo que es un poco de terapia animal. Cada año vamos cambiando. El año pasado nos tocó todo el ámbito de animal que eran perros. Este año fue lo que son las aves rapaces. Y bueno, que cada año vamos incluyendo algunas novedades para que haya esta interacción también, que las personas con esta discapacidad pues, y nuestros propios alumnos interaccionen con la terapia, todo tipo de animales. Son moitas as actividades que se realizan neste evento, entre as que se encontran carreiras, tai chi e capoeira, todas xestionadas polo alumnado que organiza a cita a custo cero buscando patrocinadores que colaboren. O acto pechouse ca visita de Sergio Álvarez, porteiro do Celta, que entregou diferentes premios aos participantes. E 13 concellos das comarcas do Barbanza e Santiago participan no programa de recuperación e divulgación dos cantos de Arrolar Tecendo Soños. O proxecto, dirixido pola soprano noiesa Esperanza Mara, recollerá en vídeo as variedades de cantos das dúas comarcas alongados e musicados por poetas e compositores da zona. Ademais da posta en valor deste canto tradicional, o proxecto ten tamén carácter solidario. O 10% de todos os fondos recaudados mediante a venda de CDs será destinado íntegramente a Asociación de Heteroplasia Ósea Progresiva para a investigación desta doenza.
O equipo de igualdade do Centro Escolar da Lomba en Vilagarcía crea a exposición Mulleres entre liñas coa idea de conmemorar o Día da Muller e visibilizar o seu rol ao longo da historia. As mestras e traballadores non docentes do centro caracterizáronse de importantes personalidades femininas e de diferentes pertencentes a diferentes ámbitos culturais e tamén sociais. Con estas imaxes imos aproveitar para facer unha pausa para a publicidade. De contado, estamos de volta coas noticias da cidade de Pontevedra.